Entre dúas terras. Hola, xentiña, que tal? Aquí estamos de volta. As persoas máis irregulares do mundo. Nada, a partir de agora que tomamos unha vida bastante ajetreada estes meses, costa encontrar... Isto que din todos os podcasters en algún momento. Bueno, primeiramente vamos presentar a Carlos Cernadas, o meu compañeiro desde London, como sempre. Enviado a Londres desde Sí. fai 8 anos que estou aquí. Sí. E polo motivo deste podcast. Claro, sí. O motivo deste podcast é eso. Podcast relacionado ca música, que tamén ti estás aí relacionado ca música. Sí. Temos a Kensiño, que está pasando unha época algo maliña, pero aí está de momento a tope, como sempre. Igual vedes moita iluminación na pantalla de Carlos, aquí é de día. Debe ser a primeira vez que gravamos de día. A primeira non, pero unhas poucas. E a primeira vez que hai sol aquí. Así que temos que encontrar... bueno, hai sol aí. Joder, sí, iso é verdade, iso ten que ser... Bueno. Esta semana, primeira do ano. Mi má. Bueno, pois aquí chove. Chove moito. Chove moito. Bueno, aquí estamos gravando isto a 10 de marzo. E bueno, o que estaba dicindo, que estábamos costando encontrar huecos para gravar. Xa topamos, en principio topamos un hueco que podemos que sea, digamos, fiable, ter unha constancia, así que nada, esperamos que a partir de agora non haxa tantas pausas. E nada, como acabamos de pasar, isto foi así medio improvisado ahora, como acabamos de pasar o Entroido, decidimos falar sobre música de Entroido, non? No, improvisado nada, levamos pensando nesto 3 semanas. Sí, claro, pero refiérome que improvisado porque, claro, é unha palabra moi bonita para incluir no podcast. Sí. Claro, podcast de música, a palabra improvisado, claro, ten que ir. Obviamente. Sí, perdona, sigue. De que vai ir o podcast de hoxe? Nada, pois de repasar un pouquiño as cancións que, bueno, as máis conocidas sobre o carnaval, do Entroido, bueno, todo eso. Carnival. Que tamén a xente se anime a escribirnos algunhas si nos falta, porque vamos así poñer as máis conocidas que nos parecen, pero seguramente nos queda algunha atrás. Pero unha pregunta. Vamos a escoitar cancións relacionadas co carnaval en xeral, non co carnaval do Brasil ou co carnaval de Xinzo de Limia, non? Sí, en xeral, que abarque un pouco de todo. A ver se atopamos algunha en gallego tamén. Estaría guai, sí. Sabes que aquí isto... No, a ver, isto ten que ver, pero ten que ver e non ten que ver. O sea, non sei se ten que ver ou non. Aquí, en Inglaterra, o carnaval non celebran, pero o día seguinte, porque foi lunes e martes, verdad? Que vos tuvestes festivo. Non? Eu neste caso, porque a miña empresa quixo cerrar a miña empresa non, a empresa para que traballo quixo cerrar o martes á tarde, pero non é festivo. Algún ano ten sido, pero aquí en Rianxo, que é onde estou eu, non foi festivo local, aínda que o martes hai actividades. Igual. Denuncia. Pero non é festivo. Non sei porque moloume moitísimo eso. A miña empresa é unha explotadora, bueno. Pero, vale, pero... No, pero todo no que me deron libre, dijo que... No, é que aquí non é festivo. É todo o contrario, non é festivo e aínda así deron nulo, sabes? Pero non hai... Non é festivo nacional ni nada, é festivo en algúns concellos, pero aquí agora, antes tiñase o viernes, o día da Guadalupe, o último viernes, e máis o martes de carnaval. Que pasou? Agora quitaron o martes de carnaval e puxeron o día do Carmen, que aquí tamén en Rianxo fanse as festas do Carmen. Entonces, pues, eu prefiero que sean as festas do Carmen festivo, porque vale, ademais, entonces... se nos dan o martes, teño as festas do Carmen máis o martes de carnaval. Pero os colegios, as escolas non teñen clase, non? Non teñen clase, nin o mércoles tampouco teñen clase. O mércoles tampouco? Non. Vale, porque iba a decir que aquí sí que teñen clase. pero e non celebran carnaval, pero despois o mércoles chamanlle Book Day. E se disfrazan os nenos, pero se disfrazan de personaxes de libros. Pues está ben, é bastante original. Sí, pero quero dicir, non pode ser unha coincidencia.
Que sea na Non mesma creo. semana. Non creo. Demasiado. En plan, isto tiñen carnaval. Os europeos tiñen carnaval, pero non vamos facer isto. Non sei, dá igual. É unha curiosidade. Sin máis. Sin máis. Sí, sí, a verdad. Pero bueno, non sei, eu Sin máis. a nivel personal, bueno, a xente que nos escoita moitas son amigos meus, xa saben de sobra que eu Que non che gusta iso. odio os carnavales. É iso. Pero bueno, Eh. pode cambiar, co paso do tempo. Houve unha época na que me gustaban, despois non, iso. Pero eu non me dei a ver por aí, é verdad. Sí que fun ver a de Cuncas, que xa falamos varias veces deles aquí, Sí. que é un grupo que fan versións así de todo un pouco. Con bastante retranca tamén. E tocaron, digamos, na sesión Bermudo o sábado. E fomos ver. A xente había moita xente disfrazada, pero outra tanta como a min que non. Estuvo bastante ben, a verdad. Así. Entón, non sei se xa queres darlle aí... Sí, mirar, vamos e a... se che vai ocurrindo sobre a marcha algunha, que ao mellor non ten por que ser... Eu vou poñer cancións, ou en principio, o mellor cancións que sexan de carnaval, pero ao mellor é algunha que non é sobre o carnaval, pero que che trae recordos a eso, que aquí pásanos moito de, pois mira, estamos falando disto, pero a min esta sempre me recorda a eso, pero bueno. Bueno, vale, sí, no, probablemente cando empecemos... Eu como non me gusta, pois recórdame moito a marcha fúnebre de Chopin, recórdame moito ao Antroido. Bueno. Aquí en Rianxo en Terras é Sardiña. Hostia. No carnaval, pois vamos a poñer a marcha fúnebre. Bueno, Nada, eu creo que a reina das cancións do carnaval, polo menos ao meu ver, é... Tata Colosa. No. Bueno, Carlos, imos usar o ranking... Eu por min, ranking troll. Ranking troll, pero, vamos a usar. Eu teño unha pregunta antes de que empecemos con tal. Ti crees que as cancións que vamos a escoitar hoxe van a ser... O sea, como as ves? Creo que vai a haber de todo. Sí? Sí. Ti crees que vai a haber algún Amadeus? Eu creo que aquí, neste programa en concreto, teremos que poñernos en contexto. Amadeus ten que ser dentro dos carnavales. Por exemplo, se Mozart fixera unha canción de carnavales, vale, pero que eu creo que das de dentro do carnaval, bueno, vale, poñer, imagínate, esta que vou poñer para min ao mellor xa é un Amadeus, pero vale, enténdoche. O sea, temos que decir, estas son cancións que teñen que estar relacionadas co carnaval, recordar o carnaval ou ten algo carnavalesco. Sí, exacto. Bueno, que eu vou abrir aquí. Sí, hostia, eu a verdade nunca pensei. Bueno, nada, vou seguir falando porque ti non sei que faz que aporta, entonces por si acaso, para que o podcast non quede en silencio. Vale, sí, perfecto. Vale, nada. Senón que xa lle vou dar. Sin máis dilación, vamos ca primeira xa. Listo. Wow. Bueno, hai que comentar pois que escoitan que estamos escoitando a Celia Cruz. La vida es un carnaval. Sí. Y hay gente bailando en el escenario. Vale, entón para ti este é un Amadeus. Bueno, xa está, xa sabemos todos cal é. Non, home, non é que sea un Amadeus. Ao mellor a Celia Cruz en sí, vale, actualizacións de non sei que. A Celia Cruz en sí, eu creo que é unha persona super, vamos. Sí, recoñecida. A ver, aquí pues,
aquí cantar non está cantando moi ben, a esta Xa, performance porque eu creo non que é... xa é bastante maior Ya, aquí. sí, que se lle perdona. A Celia se lle perdona. Pero, bueno, recordemos por si acaso, o ranking troll é É verdad, basado, sí, explico. es así rapidamente, é un pouco basado no que a nós nos dé a gana. Hai 4 categorías que non son numéricas. Estaría Tata Golosa, que sería a categoría máis baixa, despois Kurt Cobain, que sería, bueno, cousas que o mellor para uns poden ser a hostia e para outros mal. O sea, impostores, básicamente. Elvis Presley, xa cousas xeitosas, pero con un pouco de jeta. E despois Amadeus xa serían cousas que indiscutiblemente son boas. Pero se poden facer combos. Exacto. Vale, e ya está. Entonces, hombre, esta canción moi famosa. Sabes, teño ahora eu dame a sensación de que, o sea, porque me dá a sensación de que as cancións, é que eu nunca pensei, nunca me puxen a pensar, que canción sona a carnaval. A ver, aparte de, porque está, obviamente, la vida es un carnaval, quero dicir, xa pone letra, pero que algo sone carnavalesco, nunca pensei. E dame a sensación de que vai ser cancións de corte latino. Claro, a ver. Dame a Cancións que sensación. sonan a carnaval, as de Brasil. Sabes? Claro. Bueno, Que carnaval é o máis grande? O de... o de Xinzo de Limia. O de Laza. Claro, que de Laza. carnaval vai ser máis grande que Brasil. Porque son moita xente, pero solo por eso nos ganan. Sí, claro, Onde estén os choqueiros, por suposto. ¿no? Ora está aquí pouco choqueiro, que ora é todo temático. Vamos facer... Xa. Bueno, pero eso pasa de todos lados. Crítica a las redes sociales. Mira, redes sociales, Tata Golosa. Tata Golosa e... É que as redes sociales son Tata Golosa e Amadeus ao mesmo tempo. Pero, as redes sociales en xeral. Perdona, acabo de... É que mira, eu tampouco me esperaba este giro, Pero ahora é que me enerva moito este tema. Redes sociais, digo, redes sociais en xeral. En xeral. Redes sociais. Sí, eu creo que sí. Eu digo que Amadeus e Tata Golosa á vez. Más Tata Golosa por como a xente usa. Sí, certo. Vale. De feito, cada vez hai máis haters, máis todo. Fíxome gracia falando das redes sociales. Bueno, isto é un inciso, xa sabedes que nos imos polas ramas moitas Sí, veces. é parte da esencia. Agora hai a rede Threads ou Threads, ou non sei Threads. Threads. Que iba porque Twitter é moi tóxico e Threads é 20 veces máis tóxico que Twitter. Entonces, X. Claro, X, é verdad, ahora é X. Aka Twitter. No, Aka no, como é anteriormente llamado. Sí. No, as non. Aka é as non. É conocido como tal. Sí. Non sei porque cando traduzo ao inglés en vez de traducilo ao gallego traduzo ao castellano, non sei, pero bueno. Bueno, pasamos á seguinte canción que esta eu nunca escoitei con o artista. Que é un dos artistas de moda do mundo latino. Ves? A ver se o adivinas así a primeira. Tira o. Ricky Martin. Non, home. Da actual. Daddy Yankee. No. Vamos a poñer Maluma Baby. Dios. Ten unha canción que se chama Carnaval. Maluma me cae tan bien. Teño tanto amor. Bueno, pues Maluma, Carnaval. Claro, es que... Por certo, queres comentar rapidamente esta selección de cancións de onde sacamos? De buscar canciones Carnaval. Bueno, o videoclip moito de Carnaval non parece, pois que só nos estedes escoitando. Hai un coche, unha tipa que está tirada ali nunha contra unha parede e agora está se duchando aí ao aire libre. Sí, bueno, claro, un vídeo de Maluma. Claro, a ver se nos meten copyright aquí. O vídeo de fai 10 anos, pero esta canción, home, é que de momento ainda non a escoitamos, vou dar un pouco para diante, a ver. Bueno, hai unha chica ahora quitándose a roupa.
pero non parecía moi relevante, pero A ver, moito carnavalesca, así a simple escoita de momento non parece. bueno, igual nos sorprende, espera. Iso tuvo un cambio de ritmo. Hostia, ese é Maluma, Como cambiou, pero aí parece que ten 15 anos. Sí. Ah, sí que conozco. Joder, é que a min cada vez Bueno, é que Mackenzie. Bueno, isto non te sorprende, pero é que eu non sei se é que teño alma de troll tes alma de troll, sí. ou eu teño un pouco, pero é que a ver, é que joder, me jode porque sei que sei que haberá colegas que nos escoiten e lles guste esta canción, lles guste Maluma e eu, a ver, quero decir, eu non son un fascista, quero, o sea, eu non estou... Claro, puxáronos nos comentarios, puxáronos todo que non sea metal é Tata Golosa. Bueno, a ver, é verdad que nós tiramos un pouco para casa a veces, pero tampouco eu creo que non somos a ver, o que eu creo a ver, tamén usamos moito a broma para tal, pero realmente eu creo que era unha ejemplo. A mí gustame Luis Miguel, a ver. Eu quero que era aquí unha cousa. E a Carlos Tantangou. Sí, pero, oye, Tantangou son buenos. Mira, a ver, quero que era unha cousa aquí. Eu non son partidario de prohibir que nadie exista. O sea, eu non son partidario de Durísimas declaracións. Bueno, ti xa soltaches un par de perlas hoxe tamén, Sí, pero a ver, eu quero aclarar que é dicir, a mí me parece estupendo que Maluma publique cousas como calquer outra persona. Non me parece ben que teña éxito. Eso non me parece ben, pero quero dicir, eu non vou a facer nada, non vou a apoiar ningunha iniciativa política que censure a nadie. No. Ahora ben, a mí este señor que, bueno, que parece que ten 15 anos no vídeo, pero non o parece ahora. A min, desde o punto de vista musical, que non o coñezo personalmente, igual é unha persona que aboga polos dereitos das mulleres a muerte, non lo sé, pero me parece unha puta mierda de música, punto. Desde o punto de vista creativo é nulo. Xa, a ver. Desde o punto de vista, bueno, o sea, producido, bueno, sí, hombre, sí, claro, sí, porque si no estuviera producido non poría ninguna radio. Pero, non sé, no... E ti dislustres Luis Miguel. Bueno, Luis Miguel é un capullo, pero quero dicir, objetivamente é moi bo cantante. Xa, claro, sabes? Sí. Entonces, a nivel vocal é un dos mellores do mundo, sabes? É dicir, non digo porque me gusta, porque é objetivamente. Pero bueno, tamén che digo unha cousa. Bueno, esa declaración, cuidado, tamén pode ser polémica, Maluma... Oxe, estamos quentando. Maluma non canta mal. Casi, Daddy Yankee canta mal, ou... Maluma non canta ben. Ten boa voz, ten afina, non o vi en directo, pero... Afinar, que? Porque te vas nun disco de estudio. No, claro, pero refírame que non ten autotune aí, nin nada deso. Sí que ten autotune. Sí que ten. Nesta canción non. O que pasa é que nesta canción non é esa cousa exageradísima que se bota, pero como que non ten... Ten un rollo, de feito, ten un rollo Ricky Martin nesta canción. Hostia, non me compares. Mira, a ver, eu estou bastante seguro que bien, ti non sabes ese rollo, ahora non sei se está menos de moda algo, pero hubo un tempo que estaba moi de moda isto de que poñían, non sei, un canal de YouTube ou algo, que poñían a cantantes, sobre todo latinos, pero sin, o sea, en seco, cantando a capela, sin reverb, sin eco. Si, eu acordo de ver a Kiko Rivera, por exemplo, que sí.
Bueno, es que eso xa non sei ni por que invitaron. O sea, xa invitalo xa é... No, pero que diste aquí co Rivera non... No, é un vídeo que había que... No, ese é un vídeo del en Dunha estudio. grabación, Sí, pero no, estou falando de un vídeos ben feito a propósito que levaron a Rosalía, levaron a Daddy Yankee, levaron a Shakira e tal. E claro, escoitas a Rosalía e canta moi guai. Escoitas a Daddy Yankee e xa ves que non sabe afinar. Xa. E eu creo, estou bastante seguro que vin a Maluma. E Maluma non canta ben. Que va a cantar ben? Bueno, chicos, ou Que va a chicas, cantar? si estades discrepando con Carlos neste Ah, caso, seguro. podedes nos poñer aí abaixo na caixa de comentarios pois algunha prueba fehaciente que cante ben. Ou xente que queirades que mira, é latino, pero ten fama de cantar mal, como todos os reggaetoneros, pero canta ben, sabes? Pois eso, pois poñédenos aí, que nós encantado o escoitamos. Eu solo as persoas que pensen que canta ben, eu diríalles, e bueno, es que xa estou en modo troll, xa estou en modo me la suda todo. Diría, escoitad a Maluma, pero quitádelle a cara que ten e poñédelle a de Kiko Rivera. A ver se pensades que sigue cantando igual de ben. Bueno, pero eso é moi machista. Machista? Por qué? No, claro. A ver, Porque estás, como se di? No, pero será o opuesto, ¿no? Esterilizando... No, sí, eu o que estou dicindo claramente é que se a Maluma o siguen é porque é guapo. Punto. Claro. Se fora feo, no. Machista non sei o que quero dicir. Non sei o que é. Sei que é políticamente incorrecto o que estou dicindo, pero estou dicindo que a Maluma, se fora feo, no. Sempre que se dixa Maluma hai que ir baby detrás. Maluma Baby. Sí. Que por certo, non puxemos a Celia Cruz no ranking. Ah, é verdad. Que lle damos? Eu vou poñer un Elvis. Sí, eu tamén lle ponho un Elvis. Vale, e agora Maluma. Tata Golosa. Vale, eu non lle vou poñer un Tata Golosa. Cal era o entre Elvis e Tata Golosa? Que era? Kurt Cobain. Kurt Cobain. Bueno, en realidad, claro, ten sentido. Kurt Cobain, eu poñería o Kurt Cobain. Va, eu Tata Golosa. Recordamos, este é subxetivo, estamos así de coña, que é un podcast. O que pasa, bueno, sí, eu combo Kurt Cobain Tata Golosa, sí. Eu non, o Kurt Cobain solo. Pois o que van agora. Vamos ao bañeiro que van agora. Vamos, venga. É que non sei que fixen. Empezamos así como e ahora entre ti, e ademais foi-me gracia porque eu hostia. A mí isto xa me gusta máis. A ver, 4K 1080p. Hostia, pos que non nos estedes vendo, vale a pena que mirades isto. Bueno, estoy aquí en África, el humaqueñito, no, el humahuaqueño carnavalito, a canción. A ver, aquí en África a mí me fai moita gracia. Pero como se chama isto de expropiación cultural? O sea, él é o rei da... Mas ele é argentino, está en Perú. ¡Quebradeño, bichulita! ¡Llegando está el carnaval! ¡Quebradeño, bichulita! ¡Fiesta de la quebrada, humahuaqueña para bailar! ¡Ay, que charango y bombo, carnavalito para bailar! ¡Bailar, bailar, bailar! Quebradeño, humahuaqueñito. ¡Quebradeño, humahuaqueñito! Quebradeño, humahuaqueñito. ¡Quebradeño, humahuaqueñito! ¡Fiesta de la quebrada, humahuaqueña para bailar! ¡Ay, que charango y bombo, carnavalito para bailar! ¡Bailar, bailar, bailar! Bueno, Eu estou anonadado, pero non coñes este tema. A ver, Vas dicir, é que como todos son iguales. No, pero eu creo que sí que os coñezo. Eu oíno moitas veces. Eu creo que sí. Non sei por que me acordo, me sona que Aitor mo puxa. Sóname. Non sei por qué. Porque Aitor pon cousas de
Aitor, unha aperta. Si, eso, que ha de pasar por aquí polo programa. Amiga, O home dos gustos moi diversos. é que non sei por qué. Porque esta canción de que ano é? Home, debe ser de 1400, porque estaba en Machu Picchu ali. No, joder. No, a ver, debe ser de fai 20 anos ou así. Vale, é que me sona... A canción é de fai 20 e o vídeo de fai 50. É que soname de ver ese vídeo na casa de Aitor no seu ordenador ou así. Por iso, claro, Pode ten que ser. ser mi madre, fai 20 anos, porque senón... Claro que... A ver, bueno, ahora vas ti primeiro. Bueno, isto hai que poñer, aínda que me encanta, isto hai que poñer un tatagulosa del libro, pero... A ver, Pero vamos, que por eso mola este ranking, porque que Tata Golosa non quere decir que me guste menos. Justo ademais que a anterior, moito máis que a de Maluma, pero é un Tata Golosa. pero Tata Golosa... Claro, pero a ver, aquí non somos abertos. Somos open arms. Entonces... Ti imagínate que dixo, isto é un Amadeus. É que, a ver, vamos a ver. A ver, non, quero oírse, tío. Vamos a ver. Bueno, primeiro estuvo anonadado, Porque eu creo que sí que o vin, pero é que en África é esas personas que non sei, porque mira, a min a ver. Claro, eu entendo que nadie este de acordo comigo. O sea, xa vamos a empezar así. É que a verdade é que nadie está de acordo contigo, eso é. É que eu, o sea, vale, pero eu escoito de Maluma. E a mí me sona a mil millóns de cancións. Bueno, claro. Mira, desde puntos de vista de todos, puntos de vista. Escoito esta e estou entre o trauma e a risa, sabes? Claro. Entonces, quero dicir, o sea, por un lado dis, é unha fusión folclórica de música peruana e é que claro, que en África a ver, ten algo único. Sí, a ver, todo aquí en Que África sea- sona aquí en África, sí. A ver, que sea... Ahora, o siguiente paso será... sí que era... O sea, que teña algo único non quer decir que sea bo. pero ten algo único. O sea, a maneira de cantar que ten e todo eso... Sí. No, O que pasa é que todas son iguales. No, sí é que iba a decir que é horroroso, pero quero dicir que é un horror que é gracioso. Quero dicir, eu creo que el mismo non se toma en serio, sabes? Entonces, se é así, quero dicir, a mí me cae ben. O que fai é horroroso, pero é gracioso. Sí, claro, eu creo que é a súa intención tamén, o sea que... Bueno. Quero dicir, porque Maluma tamén parece horroroso, pero quero dicir, pero me parece que el cree que é super guai e o que fai é a hostia. Que en África eu creo que xa sabe que o que fai é de coña. Entonces, eu claro, o sea, musicalmente un Tata Golosa, na miña opinión, quitando, no, o sea, pero non un instrumento, quero dicir, non estou insultando a música peruana. Estou falando desta bueno, desto. Xa. Claro, despois, en términos de, oye, de que gracioso, esto botas un bailoteo aí gracioso, non sei, é un Elvis Presley. Ui, Hostia, Kenzie, estás ben? un gutural, el tamén lle dá un Elvis Presley. Joder. Claro, pues eso. Con Tata Golosa Elvis Presley, oye. Sí, perfecto. Pareceme ben. A ben. Vamos a ver. Ahora vamos a poñer... Vanme reventar nos comentarios, Sí, eu creo que sí. Eu creo que... Pero bueno, oye, non sei. Vale. Isto vai ser un grupo que... Esta que así, cos guturales, dime ti algo, Carlos. Pues nun lugar da Mancha, de cuyo nombre non quero acordarme, vivía un... É que estou intentando traducir o castelano, me sale. Nada, En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre non quero acordarme, vivía un hidalgo de los de... ¿Lancen Astillero? Non sei. Non sei. Creo que sí. Bueno, Venga, venga, nos sí. comentarios. Vale, siguiente canción, perdón, é que estaba buscando e tiña que dicir algo, Carlos, sí.
Vale, o grupo chamase Los Fabulosos Cadillacs, que é un grupo creo que conocido, porque me sona, pero eu non recordo escoitar nunca nada deles. Buah. Entonces, teño unha canción que se chama Carnaval toda la vida. O sea, a miña peor pesadilla. O sea que pa ti xa de entrada xa non entra ni no ranking. Inframundo Tatagolos. Sí, claro que xa sería unha subcategoría. Sí, sí, arrastra. Vamos a escoitar con a miña canción. Hostia, e seguro que dura 20 minutos. É pop progresivo. É que non sei nin que género é. Guau, Sona maloquillo. Isto é música do Donkey Kong, é música do Donkey Kong Country. ¿Por qué será que todos guardan algo? Cosas tan duras que nadie puede decir. Y van todos caminando como en una procesión de gente muda. Bastante nasal esa Sí, ó. interpretación, ¿no? Fai que non lle entenda a letra. Que me gusta la noche. Porque todo el que quiera su padre para mí. Que se anima a decir todo y que te enseñe a vivir. Lo que millones nos animan a decir. Que se anima a decir todo y que te enseñe a vivir. Lo que millones nos animan a decir. Y se te va pasando el tiempo, mujer. Y que la vida se te va. Solo te pido que te vuelvas. Hostia, pero a Peña salta como si estuviera vendo Slipknot, eh? Sí. Quero dicir, non se corresponde os saltos co que está pasando no escenario. No escenario non se move ni Cristo. E a xente está, pero subidísima, eh? Hostia! Hostia, que sabía. É que xuraría que ao principio do vídeo vin alguén facendo headbang, eh? Non che exagero. Eu creo que vin isto, eh? Ao principio do vídeo. A ver, ao mellor hai algo de contexto. Realmente... Bueno, non conocía o grupo, debe ser un grupo latino. Pensei que, polo nome pensei que incluso serían españoles, ou así, debe ser... Non sei de onde son. Sí, deben ser argentinos porque escuchá nuestra playlist. O grupo está bastante ben. A verdad que a voz do cantante é super nasal, pero ten moita música dentro, sabes? No, está... no, está máis bonito, eh? Ui, Mackenzie se nos va. Vandos pola calle cao do medio. Perdón. Que? Non é como che vin quitar os cascos, dixen... É que non me dá o cable, non me dá o cable. Tre- Pa a semana a ver se teño xa uns cables inalámbricos, perdón. É que tuve un accidente cos meus. Tuve que improvisar e agora cada vez que teño que abrir a Kensi, pois teño que andar a moverme de aquí e quitar os auriculares. Bueno, entón, que? Neste ranking, que? Hombre, Para empezar, teño unha cousa que dicir. Como a letra, isto non é coña nin meterme, ao mellor é a súa maneira de cantar. Realmente eu, por ser a voz tan nasal, eu moitas cousas non era capaz de entender o que dicía. Entonces, claro... sí, a ver, creo que este estilo é parte do sonido, ¿no? Que se canta así nasal. Quero dicir, cantar nasal non é algo malo. Ti cantas, hai distintas maneiras de cantar, ¿no? O sea, de peito, sí, no. resonancia, de tal, non sei que. Pero claro, aquí foi como demasiado, ¿no? Claro, a dicción non era moi nítida. Pero bueno, o que ven sendo o grupo tal, é o tipo final, non estou meténdome Sí. o tipo... Eso. Entonces, o que iba a decir é que non me parece moi carnavalera a canción. Pero bueno. Hai unha de Luis Miguel que é de carnaval, mí... na boa poñer, pero tampouco é nada carnavalera. É unha canción lenta. A mí esta me parece máis carnavalera que a de Maluma. A ver, Home, sí, que, Maluma, sí. A de Maluma é de ir á discoteca. A de Maluma tiña a palabra carnaval na letra, iso é o que pasou. Sí, é punto, é máis. E xa está. Pero bueno, eu esta meto en... Joder, que de Elvis Presley, hai que poñer un punto medio aí, Vou meter entre Elvis Presley e Kurt Cobain. Hai que facer combos, sí. Sí, eu creo que estou de acordo, o sea, direi, claro, porque direi que pero quero decir, a mí me impactaba
Claro, xente que non nos vedes. A xente, o público, daba o todo. O sea, os fans dese grupo son a rehostia. Pero o grupo non se movía no escenario. Non sei, a min eso non me... Non sei, ten que haber algo máis de movimiento. Pero tocar, estaba ben tocado e... Sí, o sea, non sei. Eu creo que tamén, Elvis Presley, Kurt Cobain. Kurt Cobain po cantante. Claro, é que... Kurt Cobain polo cantante. Tal cual, porque E non canta ali moi tal. polo nasal. Polo do nasal. E pois Elvis Presley, pois... pa banda. E xa está. Hostia. Bueno, perdón por que estás escoitando. Eu vexo a Mackenzie fruncir o ceño. Sí, no, é que me sale aquí unha canción, a ver, vou a buscar. Porque pon... A ver, vou poñer a ver se existe isto. Bueno, vale. Tenos intrigados. Sí, Nos tes vamos a poñer intrigados. unha canción que é de The Cardigans. The Cardigans. Que The Que me Cardigans sona non é moi. o de... Lucid... I'm losing my baby, losing my... Non sei se é esa. Me soname moito que estás Igual, cantando, igual. pero non... No, moi carnavalesco non vale, son. Ah! Eu creo que é ese grupo, pero non sei A se ese é grupo. Non sei se é ese grupo, vámonos poñer, vamos poñer. Bueno, sí, Ten unha sí, canción que sí. se chama Carnival. Pero Ao menos sea de cárnico. Oh, hostia, o primer fotograma dese vídeo, cuidado, É un pouco guai. Si, sonar ese grupo, así que... Sí. Bueno, en inglés non entendemos nada. Bueno, Carlos sí que entenderá todo. Pero ali como non celebran o carnaval, non sei. Rollo retro. Hombre, moi carnavalesca no... Porque Carnival ten algún outro significado. Que eu sepa, non. Vale. Que eu sepa. Carnival... Bueno, o vídeo é super vintage, super retro. O sea, mólame, pero bueno, isto... Carnaval, o sea, están como nunha peluquería. Nada, vamos ter que sacar a artillería pesada. Esta non é nada carnavalesco. No, Vamos. esto non entra ni no ranking, non podemos ni metela. No, non metería no ranking. Isto No. foi... Ves, pásame por pinchar nunha canción que acabo de ver. Vamos meter artillería pesada, xa sin máis dilación, co rei do carnaval, me parece a min. Oh, Georgie Dan. No, No. O príncipe, no. Vale. Vale, claro. María Caipiriña, de Carliños Brown, que poderíamos meter moitas cancións de Carliños Brown neste ranking. Sí. Bueno, nacer en Brasil e ser daltónico ten que ser unha putada, Hostia, non hai un color igual, Está todo Dios aí pero... Samba da Bahia, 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 samba da Hai peña Bahia. de capoeira, Ave Maria, nega bebê, você sabe o valor do djembe. Você tem a mão calejada, você sabe fazer feijoada. Você sabe fazer feijoada? Não tá nem aí pra dinheiro. Nem Maria bate o pandeiro. Pra você tudo é fevereiro. Vem Maria, sou de você. Ô Maria, eu sou de você. É Maria, é Maria. Bueno, xa sabemos todos cual é. Para min, Amadeus. Amadeus do carnaval. Do carnaval, claro que é verdade, sí, dixen eu o contexto. O sea, claro, se me poño
Si me poño... Nada, eu como poño poño, en... Amadeus de Carnaval. Eu poño entre... Vou poñer entre Amadeus e Tata Golosa. Porque a letra é... No, pero non podes. Repetitiva. Podes combinar Amadeus e Tata Golosa. Que non podo. Claro, pero é que esta canción... Pero claro, é que o rollo co Carliños Sí, non, sí. é que isto non é unha canción. É como... Quero dicir... O sea, unha canción, pero unha canción que quero dicir, non te sentas no sofá a escoitala. É unha canción que tens que estar na calle bailando. Sí. Está feita sabes, non sei. Para Marquesa Fest. Claro, Marquesa Fest. Marquesada Fest. Non, o festival é Marquesa Fest. Marquesada é a comida. Claro, pero... Bueno. Animo-vos a mirar en internet o Marquesa Fest e ten un cartelazo pues, flipante. Bueno, vou poñer unha última. Sí, creo que dá tempo pongo máis, sí. Vou poñer... Oh, wow. Bueno, non vou poñer ningún en gallego. Vou poñer ao rei do carnaval que dixi antes. No lugar. Que che pones? Perfecto. Cos Perfecto. recanteiros, ademais. Perfecto. Así que Perfecto. vamos a poñer... Aí está, a Galloso. Georgie Dan. Buah, ese bombo. Ese bombo Bueno, se sona super como punchy, o lugar é playback. Pero... No, playback. Que va? Joder. Hostia, está aí de disfrazado de Pikachu. Pero son todo muchachas. ¿Por qué no hay muchachas? Ah, Ah, hay un. hay un señor. Hay como 50.000 muchachas y un señor. Aparte de Georgie Dan, claro. É que isto... Bueno, esas non van disfrazadas, ¿no? Hai xente que fai trampa. Hai xente que é como a ti, di, los cojones. Non sei se o sabías, como curiosidade, Georgie Dan é trombonista. Sí. Sí. Non sabía. E polo visto, bo trombonista. Vale, para os que non escoitedes, eu, tal e como vexo, parece que hai algunha xente que non sabe moi ben o que facer, chega un momento instrumental, non se canta, e notéis certa confusión motriz. Hostia, enfocaron yo tipo ese y estaba que, no sé qué hacer, ¿qué hago? É que levo Pero tengo un pitillo na na orella. Sí. Ah, porque claro, sea parte do disfraz, ¿no? Bueno, ahora hai moita xente. Moita xente. Ahora sube unha vaca, bueno, un señor disfrazado de vaca, claro. Bueno. Que conste que ten outra que pon Brasil, meu carnaval. Pero non sei. Non sei. Bueno. Pero bueno, eso, nada. Que con Georgie Dan podíamos estar todo o día. Opinión. Opinión. Gustaríame saber canto de conocida esta canción fora de España, sabes? Xa sei que Georgie Dan non é español, pero máis ben eu creo que a fama del foi aquí. Dijo porque, non sei, é unha canción bastante conocida. Eu poñería entre Amadeus e Elvis Presley, falando do carnaval. A ver, eu falando de Georgie Dan como hombre de negocios é Amadeus. O sea, como businessman Sí. é Amadeus, o sea, É como que en África todas as cancións son igual, la barbacoa, el chiringuito. salen do sí, salen do mismo, no sé, do Claro, mismo trueno. Fíjate que ese tipo de artista, bueno, artistas son ese tipo de artistas Sí, no, hai que son artistas, sí. chamanlle a todas as cancións menos esta, carnaval, pero chamanlle el algo, la algo, la bomba, el humacuaqueño, El humazurman. la barbacoa. Non sei, non teñen tus labios con los míos. No, eso no, no, a ver, claro, é que non son moi narrativos, no. O sea, eles son máis descriptivos, son máis de
Sí, son máis de... Esta é a realidad. Hai unha barbacoa. Non me vou a poñer a describirche a barbacoa con metáforas. Non. Aquí é unha barbacoa. E mola. E punto. Bomba. Pois bomba. E punto. Sabes? Non se andan con hostias. Xa, é que isto recórdame aí vin en Threads. En Threads. A parte do hate, de vez en cando ves así algo que hai no medio. Hostia, podíamos facer unha sección que fora Threads. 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 Teníamos que facernos un Threads tamén. Claro. Había que traer, que si ves algún meme gracioso, así, unha típica foto tal, como este que vou dicir, porque non vou buscar ahora, porque saberías como buscarlo, pero para aproximarlo cando encontré algo interesante. Que é unha canción que era, sí, nena, bailar, sí, tu cuerpo, tal, así, estou inventando a letra, era así, había, en toda a canción había 7 palabras distintas. Bueno, pois, vías compositores, 25 compositores tiña. Claro, porque Cada un puxo unha palabra, imagino. No, porque eso cando pasa eso é porque é un plagio. E a veces é un plagio de un plagio. Entonces ti falas co original e dixen, mira, eu fixen isto, tal. No, pero non é isto. Non é este caso. Eu creo que sí. Pero é unha canción sin letra. De mierda. Sí, Sí, no, pero sí, pero que es que se plagian hasta las mierdas. Sí, no. Pois non Eu sei. creo que sí, pode ser. Igual sabedes o meme xa. Non sei canto tempo levamos. Levamos... No, xa foi unha boa dosis 46 de... Foi unha boa dosis de realidade. Vale, pero de todas estas, ti, cal escollerías De reina do carnaval. como a mellor, sí, de reina deste top de Ultramundo? Ultramundo, non Ultratumba, Ultramundo. Pa min... E por qué, además, claro. A justo personal, pa min, elegiría de Celia Cruz, porque me parece unha boa canción, cunha boa letra, cunha artista enorme, eu escollería esa canción. Vale, que a versión que Estala está un pouco... chamando gorda. No, mas a parte xa falleceu, non vamos aquí a... Fai bastante. Pero, eso, eu creo que como canción, vale, o sea, contexto de mellor canción, xa, esa sin duda, pero contexto carnaval, eu creo que tamén me mola, porque a pesar de que é unha canción que ten moitas notas menores que ao mellor inducen a non ser unha canción alegre, non Sí. sei dicir, pois poñenche en calquera festa carnavalera. E a de Jordi Dan tamén está ben e tal, e anímate bastante, máis a de Carliños Brown, pero realmente eu escollo a de, sin máis dilación, eu escollo de Celia Cruz con moita diferencia sobre as outras. A min tamén me parece a mellor canción. Musicalmente, É que pero eso é raro que non sea así. Pero, como o carnaval é de facer o cafre e botarse unhas risas, eu se estuvera no campo da festa, estuvera unha orquesta e puderan tocar unha destas, eu estuvera disfrazando como un... De Pikachu. Sí, do que sea, sí. King Africa. Hostia, pues pensé que dirías Jordi Dan ou a de Carliños, pero vale. No, King Africa, Perfecto. Solo polas risas e porque é fusión. Esa canción é fusión. Sí. Fusión de qué? Fusión de música peruana con, Sí, é verdade. con King Africa, que non sei moi ben onde metelo, porque non sei, pop underground, King Africa, non sei o que é. Non sei. Bueno, eso. E xa está. E sin máis. E ahora atizadme. Vale, e agora o título. A título do podcast. Hombre, algo de carnaval ten que ir no nombre, ¿no? Si poñemos... Carnamal. Ostras. Vale, carnaval, eso está. Non hai que buscar nada máis. Genial. A verdade é que moi ben. Últimamente os Grammys, carnaval, non se oiran. Somos super negativos. Ok, pues carnaval. Así que nada, estou pensando, xa falarei privado con Carliños,
non con Brown, Chris con Brown, Carlos, Chris Brown, con Carlos, para ver si cambiamos o día de publicación do podcast. Pero, bueno, porque estamos grabando a golpe de luns, entón, se esperamos hasta domingo, pois son moitos días, a mellor podemos poñelo Sí, poñedo nos comentarios. a media E... semana. Sí, sí. A ver, tamén Mira, igual experimentamos. Mirarei o algoritmo de YouTube. É que cando subíamos 2 capítulos á semana, os xoves, tamén subíamos, eses non os vía a xente moito. Pero bueno, hai de mirar que hai estadísticas de cando é mellor subir un vídeo. Así que nada. E sin máis, Carlos, un placer como sempre estar contigo e vémonos no próximo. Pleasure. Chao, xente. Chao, chao. Entre dúas terras e falan separar de música en galego que nos fai voar, como a que negamos outra comentar, e pido con invitado para nos enfeitizar.